Ola, son Rosalía Val de cuarto A de primaria e veños a contarvos un conto que chamase O Comecocos Máxico. Todo comezou unha tarde de verán, cando 4 nenos que se chamaban Claudia, Zoe, Marcos e Alberto estaban a xogar ao Comecocos. As súas nais chamáronos a merendar, pero Claudia, que cando empeza algo ten que rematar, quédase un anaco máis. De súpeto, escoitas a Claudia berrar: «Axuda!». Todos corren hacia ela, pero cando chegan, Claudia está a meterse no Comecocos. Eles, como é a súa mellor amiga, métense tamén a axudala. Cando chegan, unha voz ao horizonte di: «Tedes que pasar 4 probas». Eles, temblando, asenten coa cabeza. E a voz segue a falar: «Se queredes saír, as probas a pasar son axilidade de pernas, forza de brazos, intelixencia de mate e memoria de letras». Eles pasan as probas con moita dificultade, pero logran saír. Ao chegar, o primeiro que fan é tiralo ao contenedor e logo merendar. Fin. Adeus!